Ola, eu son Érica e hoxe vou presumir un libro titulado Xelis, o guieiro das botellas de mar, de Rosa Aneiros. Xelis é un neno que lle falta unha perna por un accidente, pero Xelis aínda cre que a ten e chámalle colérica. Un día Xelis encontra unha botella chamada Estrafalaria, que lle manda unha mensaxe dicindo que había unha masa de plásticos invadindo o mar. Rosa Aneiros é unha das escritoras máis lidas e premiadas da literatura galega. Como narradora destacan as súas novelas Resistencia, Veu visitarme ao mar, As de Bolboretas, Premio Fundación Caixa Galicia de Literatura Xuvenil e Premio de White Ravens e Sol de Inverno. Na colección Merlín publicou A batalla de Pequena Chanián, Curicoca e Xelis, o guieiro das botellas de mar. A miña conclusión persoal é que foi un libro moi entretido e moi fácil de ler, polo que recomendo moito. Adeus.